Queda un posto libre no Alcorta. E iso? Tomás chamoume onte a última hora que non ia marea. A muller está a piques de sair de contas e traixe mercos. Pois vai a regalo. Dobre alegría, dobre gasto. Sabes? E falando de regalos, que crees ti polo teu aniversario? Se non me equivoco, é mañá, 20... Dous. Marta, por favor, que son o teu pai. Pois eso, se o queres seguir sendo xa sabes. 22. Vale. Que queres que che regale? Nada. Xa son maior para regalos, papá. Se só tes 22 anos. Ja, ja, ja. Que gracioso. Para o celebrar con Andrés. Non, quedei coas amigas en tomar algo na casa. Xa. Pero se queres podemos quedar para comer mañá, ti máis eu. Trato feito. Mira, buscamos o número de Eusebio. Bueno, chamar a ver se lle interesado al corte.